Pontevedra volve rexistrar inundacións nas rúas Casimiro Gómez e Fernando Olmedo. Os veciños da zona denuncian novos asolagamentos que se produciron esta madrugada tan só unha semana despois do último episodio rexistrado nesa zona. A Asociación de Afectados polas Inundacións do río Valdecorvos reclama medidas ao concello. Que tal, saúdos? Nella de Arousa avalían os danos que deixou un raio na zona de Sucabirto. A peor parte levou unha vivenda que literalmente foi atravesada polo Lostrego. Nese momento, no seu interior, había dúas persoas que, de milagre, resultaron ilesas. O raio deixou desfeitas no alumeado público e mesmo levantou partes do formigón da vía. Os concellos das Rías Baixas gardaron este luns un minuto de silencio en repulsa polo crime machista de Mos. Un deses municipios foi Vilagarcía, onde a Corporación Municipal se concentrou ás portas de Rabella en repulsa polo primeiro caso de violencia de xénero que se rexistra en Galicia neste 2026. Ribeira estuda co Instituto Galego de Vivenda e Solo a posibilidade de desenvolver vivenda pública no municipio nun futuro próximo. A alcaldesa María San Pedro abordou nunha xuntanza en Santiago co director xeral do Instituto, Heriberto García, esta proposta. A delegada da Xunta na Coruña comprobou esta mañá os traballos de renovación do firme levados a cabo en varias vías do Parque Empresarial da Tomada, na Pobra, con fondos a unha subvención da Consellería de Economía e Industria. A actuación tivo un orzamento de 110.000 euros. En Pontevedra xa está lista a programación para unha nova tempada de Ponteatro. O ciclo programa 4 novas obras que se representarán cada xoves entre o 26 de febreiro e o 26 de marzo no Teatro Principal da cidade. As entradas xa están á venda en ataquilla.com. E con todo isto comezamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E antes de nada, 4 axentes da Policía Nacional de Ribeira resultaron feridos esta pasada fin de semana durante unha persecución en coche a un individuo que circulaba sen permiso de conducir. Os feitos tiveron lugar na madrugada do sábado ao domingo na parroquia de Artes. Segundo informaron fontes policiais, os axentes intentaron darlle o alto ao vehículo que, en vez de deterse, emprendeu a fuxida a gran velocidade. Durante a persecución mesmo circulou en dirección contraria, realizando ademais outras manobras perigosas, poñendo en risco a seguridade viaria. Finalmente foi detido despois de bater o seu coche contra un muro. Durante a detención resistiuse e agrediu a varios dos axentes. Está acusado dun delito de resistencia e desobediencia á autoridade, así como dun delito contra a seguridade viaria por conducir sen un permiso de circulación en vigor. Ao parecer, trátase dun vello coñecido das forzas da orde, o que lle constan antecedentes anteriores por diferentes causas. Desartellado un grupo criminal vinculado a 14 roubos en casas de diferentes puntos de Galicia, Pontevedra entre eles. Segundo informa Garda Civil, a banda é de orixe albanesa. Foron detidas 4 persoas que xa foron enviadas á prisión. A operación, bautizada como Biporto, puxose en marcha en decembro tras detectar un considerable aumento de roubos con forza en interior de vivendas habitadas durante os últimos meses do ano na provincia de Pontevedra. As investigacións centráronse nun grupo criminal internacional asentado en Vigo, dende onde planificaba e executaba os roubos. A maioría das vivendas escollidas atopábanse en zonas rurais ou illadas moi próximas a áreas forestais, dificultando a detección dos ladróns e facilitando a fuxida. Ademais, a banda cambiaba de vivenda e de vehículo 4 veces en menos dun mes para evitar así os seguimentos policiais. Finalmente, os axentes da Garda Civil puideron vincular os detidos cos roubos investigados en varios puntos da provincia de Pontevedra e da Coruña, algúns deles no concello pontevedrés. A semana pasada realizaron 2 rexistros en domicilios de Vigo e Torrevieja, en Alacante, e atoparon xoias, reloxos, cartos en metálico, 14 kilos de marihuana e ferramentas empregadas para cometer os roubos. Tamén foi
foi localizado un zulo nunha zona forestal con varios reloxos roubados. A Garda Civil detivo a 4 persoas, unha delas con antecedentes policiais e xudiciais en España. A investigación continúa aberta e non descartan que o grupo poida estar relacionado con outros roubos en Galicia. Alerta en Vilagarcía por un novo intento de estafa á cidadanía. Esta vez é a organización do Festival Benéfico Solifest quen dá a voz de alarma. Aseguran que persoas alleas a eles están a acudir a comercios e locais hostaleiros solicitando doazóns económicas anuais en nome do Solifest e apuntan que en ocasións chegaron a pedir cantidades de ata 300 euros. Dende o festival negan calquera relación con estas persoas e recordan que o Solifest non solicita doazóns económicas porta a porta nin acordos de colaboración anual. Ao tempo, apuntan que a única forma oficial de colaborar económicamente con esta cita solidaria que se realiza a beneficio de Amencer Aspace é o propio día do evento, o 19 de abril, a través dos distintos postos habilitados no recinto do festival ou nos establecementos colaboradores que se indiquen exclusivamente a través das súas canles e redes oficiais. Ante esta situación piden a comercios, hostaleiros e persoas que foran contactadas ou afectadas por esta estafa que presenten denuncia ante a policía. Viámolo na portada das novas, a coincidencia entre as precipitacións persistentes e a preamar volveu deixar pegada nas rúas Casimiro Gómez e Fernando Olmedo en Pontevedra. Os veciños denuncian novos asolagamentos que se produciron esta madrugada, tan só unha semana despois do último episodio rexistrado na zona. Ante esta situación, a Asociación de Afectados polas Inundacións do río Valdecorvos reclama ao Concello que aproveite as obras de humanización previstas na rúa Casimiro Gómez para ampliar a galería e retirar o colector de fecais do río Valdecorvos. Creen que de non facelo sería unha temeridade poñendo en risco a integridade dos edificios e da rúa. Tamén solicitan que se revise o treito soterrado do regato na súa totalidade para verificar, din, que a sección actual é suficiente para os tempos de retorno precisos, proxectar as actuacións correctamente e facer o mantemento que sexa necesario. Reclaman ademais que o Concello e Augas de Galicia se coordinen para levar adiante estas intervencións. Na Illa de Arousa avalían os danos que deixou un raio na zona de Sucabirto. A peor parte levou na unha vivenda que literalmente foi atravesada por un lóstrego. Nese momento, no seu interior, había 2 persoas que de milagre resultaron ilesas. O raio deixou desfeitas tamén no alumeado público e mesmo levantou partes do formigón da rúa. O alcalde di que polo de agora é difícil facer unha estimación de canto custará recuperar a normalidade na zona. 3 días despois do raio, a illa segue facendo balance dos danos que deixou. Os feitos tiveron lugar na zona da rúa Sucabirto. Ali hoxe aínda eran visibles eses estragos. En toda esa zona non hai alumeado público. Ahora mesmo temos o alumbrado público caído nesa zona de Sucabirto, para esa rada de charco, porque non somos capaces de levantar ese... Bueno, temos todos os cuadros queimados, e no que estamos intentando restablecer todo o alumbrado público nestos días. Vai a levar o seu tempo porque estamos pedindo as pezas porque non as temos ahora mismo con nós a cantidade de pezas que fan falta. Os técnicos xa andan a arranxar os danos na procura tamén de contabilizar o número de farois que quedaron inservibles. Tamén se viron afectados 3 bombeos que directamente quedaron queimados. Directamente están queimados, non hai nada que facerlle. O que si vamos a pois eses cuadros cambialos e a ver se tivemos suerte e os bombeos, o que son as bombas, non están queimadas, porque senón aí sí que vamos a ter un problema económico moi gordo, porque ao final esas bombas son as que valen os cartos. O raio tamén deixou a súa pegada na propia rúa. Vese físicamente, ves ali o hormigón que o raio pois levantou en 3 ou 4 sitios. Ahora non se ven, pero no seu momento estaban todas as tapas levantadas de ferro, todas as tapas as levantou. O lóstrego tamén deixou un gran susto nesta vivenda. O raio atravesou a casa xusto cando no seu interior había 2 persoas. De milagre resultaron ilesas. Está totalmente inhabitable ahora mismo porque entrou pola chimenea, saleu polo outro lado e desfixo o que é a instalación eléctrica totalmente.
bueno, que desde aquí eso, xa saben que xa falín eu con eles personalmente, mas intento falar con eles todos os días, que calquer cousa que aquí ao Concello que lle podamos botar unha man, aquí os estamos, e nada, que volvan á normalidade o antes posible. O alcalde fala dun episodio inédito pero cun antecedente recente. Hai tan só 15 días caía outro raio na illa. Home, eu non recordo ningunha tormentas, todo, sobre todo no verán, e cando máis tormentas hai deste tipo, pero sí, unhas máis potentes, outras non, pero deste tipo, ademais que caian, ademais que foi en 15 días dous, pero dous tremendos raios, ademais bueno, pois non fixo mal en bens privados, pero esta sí que ademais este foi o último, foi tremendo, porque aparte de todas as averías que temos no Concello, pois afectou a unha das vivendas do municipio. Polo de agora explicarosa, é imposible calcular o valor dos danos que deixa este episodio á espera de ir pouco a pouco restablecendo os servizos e recuperando a normalidade. Os concellos das Rías Baixas gardaron este luns un minuto de silencio en repulsa polo crime machista de Mos. Un deses municipios foi Vilagarcía, onde a Corporación Municipal se concentrou ás portas de Rabella en repulsa o que é o primeiro caso de violencia de xénero que se rexistra en Galicia neste 2026 e o sexto crime machista en España no que vai de ano. A vítima é unha muller de 52 anos, foi asasinada a puñadas presuntamente pola súa exparella. O home suicidouse pouco despois antes de ser detido pola Garda Civil. Ademais de en Vilagarcía, gardáronse minutos de silencio noutros moitos concellos e tamén en Santiago, na sede da Xunta, onde fixo propio o goberno galego co presidente Rueda á cabeza. Ali fixose un chamamento a que as víctimas e os seus achegados denuncien calquera posible indicio de violencia contra as mulleres. Unha petición que tamén facía esta mañá o alcalde de Vilagarcía, ao tempo que condenaba calquera actitude negacionista contra a violencia de xénero. Condenar enérxicamente calquer tipo de violencia machista por parte do Concello de Vilagarcía e, por suposto, tamén condenar aquelas actitudes, sexan de persoas ou de formacións políticas que están negando que existe unha realidade que desgraciadamente vemos cada vez que hai un asesinato, dende logo que negan esa violencia machista, pois eso que provoca ese negacionismo, de logo. Así que de Vilagarcía sumarnos a esa condena e ademais, por suposto, tamén sumarnos a dor dos seus familiares e seres queridos de Ana Belén e acompañalos nestes momentos tan difíciles e tan duros. Seguimos con outras novas. Ribeira estuda co Instituto Galego de Vivenda e Sol a posibilidade de desenvolver vivenda pública no municipio nun futuro próximo. A alcaldesa, María San Pedro, abordou nunha xuntanza en Santiago co director xeral do Instituto esta proposta. Sabemos que a Xunta de Galicia está levando a cabo unha política moi intensa no que é a posta a disposición de vivendas públicas prácticamente en todos os concellos en todo o mapa territorial de Galicia e, polo tanto, en Ribeira tamén temos ese interese de que poida haber posibilidades de que aquí contemos con esa inversión, esas vivendas públicas, porque, como ben saben, na actualidade creo que o problema de acceso á vivenda é un dos problemas que máis preocupan a veciñanza non só de Ribeira, sino a veciñanza en xeral, polas problemáticas que hai para poder acceder a unha vivenda non só polo tema económico, sino tamén pola pouca disponibilidade que hai de vivenda baleira. A xuntanza mantida co director xeral do IGUS, Heriberto García, a rexedora interesouse tamén polo estado de execución no que se atopan os 3 convenios de colaboración asinados polo Concello con este organismo, enmarcados no Fondo de Cooperación e Financiamento para a Rehabilitación e Conservación do Patrimonio nos municipios de menos de 50.000 habitantes. Segundo comentou a alcaldesa, o primeiro deles asinado no 2022 e que afecta a contorna da zona de Romero Ortiz, ten boa parte dos fondos xa executados, pero non acontece o mesmo co que atinxe a mellora e reordenación do espazo público na DP 7305 na parroquia de Carreira, na coñecida como Curva da Muiñeira. Atopámonos con un convenio de aproximadamente €500.000 que estaba tamén previsto para a famosa Curva da Muiñeira en Carreira, e que durante esta legislatura non se tocou,
Polo tanto, todavía quedan máis de 400.000 euros disponibles nese convenio, uns convenios que ao fin e ao cabo tamén están lastrando o que é pois orzamento municipal, porque aparecen aí ano tras ano e non se lles está dando saída, e que polo tanto pois vamos a tratar de executar tamén e de ver pois cales poden ser os pasos a seguir para a inversión deses cartos e a mellora do entorno da curva da Muiñeira. O mesmo acontece, segundo ela, co terceiro dos convenios, o destinado a poñer en marcha a reconstrución da Casa do Gran Sol para convertelo na nova biblioteca municipal. Unha infraestructura que no ano 2023 o goberno naquele momento de Luís Pérez Barral colleu cunha obra feita, axudicada e replanteada para poder empezar, e que lonxe de poñer todas as ferramentas municipais para que se pudera levar a cabo esa obra, pois o único que se puxeron foron atrancos. Como sabede, resultado de todo aquilo, a día de hoxe pois non temos nin biblioteca, nin temos proxecto, nin temos licitación, nin temos absolutamente nada. Perdeuse tamén o que era a segunda anualidade desa subvención, dese importe, que eran aproximadamente uns 390.000 euros. Estamos a falar desa pérdida da anualidade. E, polo tanto, neste momento atopámonos con esos casi 900.000 euros para unha obra que no seu momento costaba 1.100.000 aproximadamente, que seguramente 3 ou 4 anos máis tarde costará máis, e, polo tanto, no que traballa este goberno en actualizar ese proxecto da biblioteca e poder buscar a financiación suficiente para que con este convenio do IGUS poidamos poñer en marcha unha infraestructura que creo que é valiosísima para o noso concello, para a xente xoven, para a xente maior. E un total de 4 empresas presentaron as súas ofertas para facerse coa execución da obra de rehabilitación integral do Colexio Plurilingüe de Praia Xardín en Boiro, unha actuación licitada por máis de 1.100.000 euros. A Consellería de Educación analizará agora todas as propostas presentadas para proceder á súa adxudicación e posterior execución. A obra ten como obxectivo mellorar o confort térmico e a eficiencia enerxética do centro. Entre os traballos a realizar figura a sustitución da cuberta, os canalóns e as baixantes, aplicándolle logo un sistema de illamento térmico nas fachadas tipo SATE. A obra prevé tamén a instalación de novas luminarias LED e a renovación da carpintería exterior, entre outras. A actuación prevista para Boiro súmase ás melloras de colexios xa realizadas pola Xunta nos últimos anos na comarca do Barbanza por un importe de máis de 8 millóns de euros, con reformas como a do Colexio Santa Irene en Porto do Son, a do IES da Pobra do Caramiñal e Muros, ou a dos colexios Castelao de Rianxo e Frións en Ribeira. E a volta da publicidade coñecemos o detalle as propostas que compoñen a programación de Ponteatro na cidade de Pontevedra. Pois aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, comprobou esta mañá os traballos de renovación do firme levados a cabo en varias vías do Parque Empresarial da Tomada, en Boiro, con cargo a unha subvención da Consellería de Economía e Industria. A actuación, con orzamento duns 110.000 euros, permitiu mellorar o estado da vía e as condicións de seguridade. Acompañada do alcalde José Carlos Vidal e representantes da entidade de conservación do polígono da Tomada, a delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, achegouse ata este parque empresarial para comprobar o resultado das obras levadas a cabo nel e que permitiron a renovación do firme en varias vías. A actuación contou cun orzamento duns 110.000 euros. Para arranxar o que pode ser este vial desta primeira fase deste polígono que tiña necesidade, que o Concello foi quen de tomar a decisión de dirixir ese diñeiro que lle demos de 110.000 euros para facer este investimento, que consistiu nun fresado de todo a superficie pola onde circulan moitos camións durante o día e sobre todo despois para poder facer unha nova capa asfáltica de uns 5 centímetros de espesor, facer os pintados e tamén poñer o que é a sinalítica. Dende o Concello da Pobra agradeceron esta intervención, que permitiu reforzar as condicións de seguridade no polígono, así como tamén a mellora do estado xeral do parque empresarial. Esta intervención non só é unha mellora estética, é ante todo unha aposta decidida pola seguridade da circulación dos centos de traballadores e transportistas que transitan estas rúas a diario.
Desde o inicio da nosa xestión tivemos claro que o polígono da Tomada debía ser unha prioridade absoluta e prioritaria deste goberno municipal. Primeiro, reforzamos a protección ca instalación de cámaras de seguridade e agora pois saneamos o firme a señalización de parte das súas vías. A delegada aproveitou a súa visita á Pobra para anunciar unha nova liña de axudas da Xunta para a mellora de polígonos, cun orzamento de 3,2 millóns de euros, animando os concellos do Barbanza a acollerse novamente a ela. Quero anunciar que mañá mesmo volve a sair publicada cos orzamentos da Xunta de Galicia do ano 2026 con 3,2 millóns de euros e, por tanto, seguimos animando para que os concellos o ben de maneira individual ou ben de maneira conxunta podan solicitarlo. Estamos a falar de unhas axudas que poden chegar ata 120.000 euros, un 80% da axuda que entendemos que é viable. O Executivo de Rianxo acaba de sacar a licitación as obras de ampliación das redes de abastecemento e saneamento en Villanustre, na parroquia de Asados, e a ampliación da rede de abastecemento de auga entre Corques e Outeiro, en Taragoña. Estas tres actuacións súmanse a outras obras xa axudicadas a finais do ano pasado, que suman no seu total uns 800.000 euros de investimento. O goberno de Julián Bustelo segue a priorizar a dotación dos servizos básicos a aqueles puntos do municipio que a día de hoxe carecen deles. A mellora dos accesos a núcleos e a ampliación das redes de abastecemento de auga e saneamento son actuacións para eles prioritarias. Neste sentido, ven de sacar a licitación dúas novas obras. Por unha banda, a ampliación das redes de abastecemento e saneamento en Villanustre, na parroquia de Asados, cun orzamento duns 194.000 euros. E por outra, a instalación da rede de abastecemento de auga entre Corques e Outeiro, en Taragoña, por algo máis de 90.000. A ampliación da rede de abastecemento e saneamento en Villanustre, en Asados, e a ampliación da rede de abastecemento entre Corques e Outeiro, en Taragoña. Ademais, nesta ampliación, ademais de darlle servicio á zona de Outeiro, permitirá xa enlazar cas previsións de ampliación de rede na parroquia de Asados que pretendemos impulsar a través do post provincial. Unhas actuacións que, sumadas a outras que en breves días se sacarán tamén a licitación ou que están pendentes de iniciarse, acadan os 800.000 euros de investimento. Estas actuacións, que tanto as que están axudicadas que van a pasar agora como estas que se van a licitar, pois suman en torno aos 800.000 euros, pois permitiránnos ampliar a rede de cobertura do saneamento, do abastecemento no conxunto do Concello e, ademais, que é o que facemos sempre, unha vez que están as redes instaladas, pois a renovación tamén dos firmes, que en calquera dos casos é pertinente e corresponde a cometelo, pois, xa teñen un deterioro acumulado de moitos anos. E seguimos en Rianxo. Alí Portos de Galicia acaba de outorgar unha autorización administrativa con carácter transitorio para a xestión do edificio da lonxa da localidade a favor da Confraría de Pescadores. O título administrativo concedido ao Pósito rianxeiro contempla a bonificación do 90% das taxas por ocupación de dominio público pola actividade da rula. A nova autorización terá unha vixencia máxima de 4 anos. O título dá cobertura ao desenvolvemento da actividade propia da lonxa durante o período de tramitación da nova concesión que se iniciou xa a pasada semana para prorrogar a actividade que xa se viña realizando nese edificio e cuxa concesión anterior estaba xa vencida. Pontevedra reivindica o patrimonio e a memoria da emigración de Cerponzóns coa estrea dun spot promocional e un documental. As pezas onde a historia segue viva é unha maleta de cartón xorden da colaboración entre o Concello e o tecido veciñal. E sempre o facemos coa convicción posta en que moitos ou moitas das veciñas de Pontevedra non coñecemos aínda metro a metro, milímetro a milímetro, pois o noso concello e que estas parroquias ofrecen pois a posibilidade de pasar xornadas diferentes, coñecendo, como digo, un poquiño máis do noso concello. O que queremos é amosar parte dos monumentos, parte da paisaxe da parroquia e parte tamén do que podemos ter de empresas ali
como de turismo rural, como algún restaurante que hai, ou a mesma discoteca, para darlle un pouco tamén de empuxe a estas parroquias, a estas empresas. O anuncio onde a historia segue viva busca poñer en valor o patrimonio da parroquia, a súa natureza e as súas historias, convidando a veciñanza de outros lugares a descubrir zonas do concello menos coñecidas a nivel patrimonial. O vídeo estará disponible na web de Visit Pontevedra e nas redes sociais municipais. A segunda peza, o documental Unha maleta de cartón, proxectarase este venres, día 6, ás 8 da tarde, na sede da UNED. O filme, dunha duración aproximada de algo máis de 40 minutos, recolle testemuños reais sobre a diáspora galega. Así, recolle o sufrimento da parroquia pola emigración, amosando as condicións da marcha e do retorno. O proxecto naceu dunha iniciativa veciñal xestada hai 6 anos con descendentes de emigrantes da parroquia que estiveran en países como Brasil, a Argentina, Australia, Francia ou o Uruguai. A peza recolle as respostas destas persoas sobre os seus recordos e sentimentos cara a súa terra de orixe. Ademais, a banda sonora conta co tema orixinal Por Eles, composto polo veciño de Cerponzóns, Enrique Albite. Esta presentación enmárcase nos actos do 45 aniversario da Asociación de Veciños O Chedeiro, que se conmemora no 2025. En Pontevedra xa está lista a programación para unha nova tempada de Ponteatro. O ciclo programa 4 novas obras que se representarán cada xoves entre o 26 de febreiro e o 26 de marzo no Teatro Principal. As entradas xa están á venda en ataquilla.com. Ponteatro regresa ao Teatro Principal de Pontevedra con 4 propostas do mellor da escena teatral galega. Cada ano é máis complicado programar Ponteatro, non porque non haxa pezas que as hai, e o teatro galego a verdade é que é fértil e máis días que puidésemos, máis días poderíamos programar, senón por colmar as expectativas do público de Pontevedra, que o ano pasado, gustaríame lembrar, que esgotamos as entradas para todas as funcións. Entre o 26 de febreiro e o 26 de marzo, todos os xoves representaránse as pezas seleccionadas, coas que o Concello agarda a emocionar e convidar á reflexión. Pois que lles provocásemos sensacións realmente fortes, non? Esa función que ten o teatro de servir de catarse e xogar cos seus sentimentos, como digo, como só pode facer o teatro. E a partir de aí que poidamos reflexionar sobre o que vimos en riba das táboas e como afecta a nosa vida de hoxe, a nosa vida hoxe en día, e como nos explica o que nos está pasando. Ese é o bo teatro, e pensamos que iso é o que poden facer estas 4 obras. O ciclo comeza con Guerra de Teatro do Noroeste o 26 de febreiro. Seguiralle Tromso de Morrao Conto o 5 de marzo, mentres que o día 12 interpretarase Costa da Morte, cartografía dun naufraxo. Unha obra que, ademais, é accesible. O que Mariña Lestón pon en riba das táboas é a historia dos naufraxios da Costa da Morte a través de contos populares, cantigas que aínda hoxe están vivas nesta zona do país, e que ela interpreta e reinterpreta en riba das táboas. E ademais, para nós esta é unha obra moi especial porque ten tamén versión en lingua de signos, ao mesmo tempo que se interpreta en galego. O ciclo pecha co humor de Mofa e Befa e a peza Os dous de sempre. As entradas xa están á venda en ataquilla.com. Hai abonos disponibles a un prezo de 20 euros e as entradas individuais son a 8, 4 no caso de estudantes desempregados ou maiores de 65 anos. E así rematamos máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí.